porque ilusiona, porque é colectivo. E parece que nesta altura, na que a individualidade xa deixa de servir realmente a opresión externa, en vez de pecharnos máis nese interior, lévanos a necesitar sair fora e compartir, porque o que acontece a todos, porque os lazos que nos atan a todos para mal, tamén nos deberían de atar para ben. Pois resulta que están saindo moitas experiencias colectivas moi interesantes, experiencias de persoas aparentemente próximas na idade, nas ideas, e tamén de persoas que están lonxe na idade, nas ideas, nas experiencias, e creo que iso realmente é enriquecedor. Eu realmente estive moi contenta ao longo do ano 2011 publicando só en proxectos colectivos, e moitos deles con compañeiras e compañeros que están aquí, e a verdade é que me encheu de ilusión e non tiña vontade de facer outras cousas. Entón, este libro é fruto diso, dunha unión. Nace en torno aos círculos poéticos abertos, dos que se encarga o penúltimo acto de Vigo. Encargáronse de reunir a 18 voces diversas, todas elas galego-portuguesas, publicando na nosa lingua, na lingua común, e tamén incorporando imaxe xunto aos textos, incorporando prosa, poesía. Non leo a nómina completa, porque máis ben imos ir compartillando os poemas, os textos dos compañeros e das compañeiras aquí. Para min é un placer estar aquí, representando ben, está tamén miña irmá, Rosa Negra, nos somos do penúltimo acto, somos un tándem poético, e para nós foi un placer realmente xuntar 18 voces, tanto de Galiza como de Portugal, que somos irmás. Nos encantaría volver a ter máis proxectos deste tipo, porque considero que é unha forma de xuntar Galiza con Portugal, que deberíamos de estar máis xuntos. De feito, nos círculos contamos moitas veces, casi sempre, con algún poeta en portugués. Neste caso, o sábado pasado estivo Enrique Doria, que tamén está aquí no libro. Anunciaban entre soños e palabras, espíritus do ar, as mensaxes segredas dos tempos ascendentes, dos que non dicen a cima, dos que abaixo non dicen, na escada e na verdade. No silencio dormían as palabras entre soños, liñas oníricas da terra na agua viva da esfera. Meu amigo no labirinto, na escada en Bonaval, no monte alto, no río dos destinos, en labio vivo. Poboamos o medo da primavera ao estío, revoltamos curvas frías do estío ata outono, perdemos os camiños do outono a este inverno, o tempo do furacán e o desemprego. E o verbo voltou, era de anxos, enamorou os versos e os reversos, e sabía de ti, fume na alma con o vento perdido nunha asa, con ollares prendidos no infinito, infinito de ti, sen infinitos. Voltar apenas, Ariadne, voltar, reiniciar o labirinto, o comezo en floresta, en un mus novo, onde aínda había árbore e houbo niño. A face verde dun bufo aburrido, inmóvil, pernota nas meniñas dun pacoroibo, suicidado na fría transparencia do vidro dunha xanela. 24.000 esmas negras invaden espazos de humidade intensa. Períodos de transición agardan no outro lado da porta, onde os enigmas amoréanse baixo as pegadas do incerto. Nostálxicas diapositivas colocan memorias que rabuñan as gorxas, e a mudez forma cada leitos de soños. Han bater as coruxas na durame que te transita de pedra. Seino, hai un pronóstico de derrota pendurado no teito. Nunca imaginei, cando me acerquei a recitar por primeira vez os recitais abertos organizados polo colectivo Penúltimo Acto, Grupo de Acción Poética,
recitais que se celebran en Vigo no Café UF mensualmente e nos cales a poesía en directo é a principal protagonista, nunca imaginei que surdira a idea de facer un libro colectivo. Mescolman, unha antoloxía de poetas e poetisas galegos, galegas e portugueses como a que hoxe estamos a presentar aquí nesta para min querida Compostela e que leva por título 18, indicando o número de voces poéticas que conforman e dan vida ás páxinas deste poemario. 18 voces distintas, diferentes da Galiza e Portugal, que conflúen con armonía, dando como resultado un poemario variado e especial, un poemario mestizaxe. Observar que cada día estou máis orgulloso deste proxecto, xa que, aínda que parezca doado, non o é. Non é doado que tantos poetas e poetisas decidan apostar por un proxecto colectivo e que tamén ten a súa parte de autoxestión neste mundo que trata de volvernos individualistas e demostra que a unión é algo moi importante en todos os aspectos e tamén no eido da poesía. É un orgullo para min voltar a Compostela para estar hoxe aquí en Librería Pedreira aportando un meu pequeno gran de area nesta presentación. Auguro un futuro excelente a este poemario porque hai xente moi activa e perseverante que loita para que 18 sexa un éxito a todos os niveis e iso tamén é algo moi importante. A miña pequena chega a este libro colectivo foi un poemario composto de 5 poemas e 5 fotografías. As fotografías son máis ou menos do gran pasado, de edificios ruinosos de Vigo e a súa contorna, e os poemas son poemas atormentados de adolescencia, que rescatei e que teña por aí guardados. O conxunto é particularmente, non sei como definirlo, chungo. Entón, vou recitar un poema. Se cadra hoxe estaría escrito de outra forma, pero é o que hai. Este en concreto recitei escribino moi preto daqui, na zona bella de Compostela, a altas horas da madrugada. Entón creo que é o máis adecuado. A foto que acompaña é a ruína da panificadora de Vigo, unha auténtica lástima, un patrimonio artístico da miña cidade. O poema é Xa fuches linda, Susana. Son de pedra e a escuridade da noite goberna a cidade. Chove desde o ceo contra o chan e a auga esvara polas lasas. As gárgolas obsérvanme coas badaladas. Don, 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 banda sonora original que se estenden polas rúas como a primavera polas congostras. Fanme esquecer todo. Acórdanlle a miña mente os reflexos da fiestra. Fora e noite e chove. Ollos precisos cansos de traballo ollan como cada pinga cae lenemente e molla pouco a pouco a verde erva do val sinalado. Homenaxe a Ramón Cabanillas. Están inspirados, por certo, nun poema de Ramón Cabanillas titulado Camiño Longo. A onde me leva este camiño, cheo de seixos e penedos, debuxando con gostras e cubríndome de poalla, humidificándome polos laberintos e os cumes, polas dores e as saudades. Camiñando, percorro lugares, coñezo soños e pesadelos, e pinto con paixón choros e sorrisos secos. Camiñando, móvome mentalmente cara a luz que procura con ansiedade e frustración. Tómbome e ergome. De tantas caídas reincidentes, de tantas cicatrices e dúbidas, a onde me leva este camiño, polos ríos e os mares, polos desertos e os polos, pola vida e ata a morte. A morte é o destino, a vida é o camiño. Camiño, camiño longo, camiño da miña vida, escuro e triste de noite, e triste e escuro de día, camiño longo da miña vida. Hai un espello no medio dunha habitación, pendurando do teito, cun aramio de espiños. Hai un cadro en cada parede, o mesmo cadro en cada parede, xirando e ao mesmo tempo mudando as súas cores. Hai un sofá onde unha muller dorme. Está espida, está soñando, movéndose
com inquietude. Se acaso encontro por aí, já posso dizer que te conheço. Somos da mesma semente, somos mais nada que gente. Que encontro de gente que ao acaso se conhecem, que semente pulverizada, que terra tão indulgente. Da baba de um camelo inconsolável a um coiote invertebrado. Quem pensa que já não tenho cabeça, que não deixe de pensar. Já não tenho outro pensamento voraz que me impeça em tal boca, me desobrigue nela a vomitar. Pela pança adita, só me resta ao vômito este que alimentará tal intrínseco manjar.